todos, eu son Noelia Martínez de primeiro de ESO e hoxe vou a falar sobre Escarlatina, a cociñeira defunta. Este libro trata sobre Román, un rapaz de 10 anos ao que lle encanta cociñar. Polo seu aniversario pide un curso de cociña e seus pais regálanlle un curso de cociña no que ven Escarlatina. Escarlatina era unha cociñeira que morrera había moito tempo. Escarlatina viña dentro dun féretro. Ela viña desmontada peza por peza e Román, cando terminou de montala, decatouse de que dentro estaba unha cociñeira defunta. A súa escritora é Ledicia Costas. Ledicia Costas naceu en Vigo o 19 de setembro de 1976. É unha escritora galega. Gañou o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil de España en 2015 pola súa obra Escarlatina, a cociñeira defunta. As súas obras máis coñecidas son Vampira da biblioteca, A balada dos unicornios, Golpes de luz e moitos máis. Se queredes saber máis sobre o libro, teredes que lelo. Adeus!